Verán con vistas a Sálvora, onse a ruta do Mexillón en Ribeira. O Concello impulsa con golfiño estas viaxes náuticas que se desenvolverán en xullo e agosto. O verán vén de comezar e Ribeira terá actividades turísticas para impulsar o seu nexo co mar e dar a coñecer o patrimonio natural do municipio e do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Un ano máis, o Concello terá en xullo e agosto viaxes programadas para coñecer Sálvora, Ons e como se traballa o mexillón na Ría de Arousa, que terán a súa saída no Porto de Ribeira. Que temos unha riqueza cultural e paisaxística e ambiental impresionante e que estas saídas en catamarán van a permitir disfrutar a todos os visitantes, veciños e veciñas de Ribeira, pois do noso turismo mariñeiro, con unha serie de rutas que, como dixen antes, van a ser ao Parque Nacional das Illas Atlánticas, Sálvora concretamente, que pertence a Ribeira, pero tamén visitas ampliadas ata a illa de Ons. Viaxes que se reforzan coa inclusión da ruta do mexillón. Que non só pois, é velo no plato, sino tamén saber como se extrae, saber como se cultiva, e aquí a Ría de Arousa, pois, en eso somos estrela, porque é unha das rías con maior riqueza para o cultivo de mexilón e donde tamén pois se extrae máis mexilón e donde as bateas son máis productivas, polo tanto tamén queremos poñer en valor este recurso que temos aquí á nosa disposición. Os mércores e sábados de xullo e agosto desenvolveránse estas travesías náuticas. Sobre os horarios afondou a representante de Golfiño Xestión de Ocio, Ana Pérez, firma que colabora nestas viaxes. Este ano vamos a manter as mesmas salidas co ano pasado, os mércores e os sábados a Sálvora, e despois pola tarde a ruta do Mexillón. E a maiores vamos a facer visitas á illa de Ons, que van a ser cada 15 días. En concreto, van a ser o 9 e o 24 de xullo e o 14 e o 28 de agosto. Decir que esta é unha aposta que facemos tamén ca empresa Cruceros do Ulla, debido á carga de xente que ten durante verán a illa de Ons, o que vamos a empezar é cunha lancha rápida que ten disponibilidade para 50 prazas, e a ver, en función de como vaya o verán e como se vayan cubrindo estas plazas, pois cara ao ano que ven, pois poder traer tamén un catamarán para poder ir ata Ons. As visitas á illa de Sálvora sairán ás 10 da mañá e terán unha tarifa de 33 euros para adultos, 15 para a rapazada de entre 3 e 12 anos e será gratuita para os menores de 3 anos. A outra saída que temos son a ruta dos mexillóns, que o que vamos a facer é unha ruta pola ría, acércanse a unha batea, explícanlle todo o procedemento do mexilón e despois teñen unha degustación dos mesmos durante o viaxe de regreso a Porto. En este caso, a saída os mércores será ás 5:30 e os sábados pois ampliamos unha saída máis. Entonces teremos dúas saídas, unha ás 4:30 da tarde e outra ás 6. As tarifas son adultos 20 euros, os nenos de 3 a 12 anos serían 10 euros e os menores gratuitos. As travesías a Ons sairán do Porto de Ribeira ás 10 da mañá o 9 e 24 de xullo e 14 e 28 de agosto. Terán un custe de 32 euros por adulto e ás 6 para a rapazada entre 5 e 12 anos. Non se recomenda esta actividade para embarazadas, persoas maiores e menores de 5 anos. Quanto á adquisición das entradas, temos dúas formas de facelo, ou ben a través da páxina de Cruceiros do Ulla, que poden ser online, ou senón a caseta que temos aquí no Porto, pois vai estar funcionando a partir do mes de xullo. Entonces temos horario case de todos os días para que podan acceder ali a comprar as entradas presencialmente. O catamarán terá unha capacidade de 150 persoas, mentres que a lancha rápida é para 50.